ponente é Manuel Gago Mariño, que é moi coñecido na nosa comunidade ourense. Manuel naceu en Palmeira, en Ribeira, é doutor en Ciencias de Información da Universidade de Santiago e na actualidade é o director do portal Cultura Galega GAR, que é un portal de divulgación do propio Consello da Cultura Galega, tamén profesor asociado da Facultade de Ciencias de Comunicación da Universidade de Santiago, especializado en ciberxornalismo. Dentro dos seus moitos traballos interesa a exploración de información bit en comunidades digitais no campo da arqueoloxía, donde realmente se ve o impacto das novas tecnoloxías en sacar un coñecemento que non está explícito, nin implícito, nin nada. E despois as súas obras editadas, sobre todo, Patrimonio Cultural, Poder e Sociedade na Cultura do século XXI, editado por a editora 2.0, unha editora emerxente e moi interesante. Entón, vamos a deixar a Manuel que ten moito que contar. Bueno, pois, moitísimas grazas. Para min é un placer estar aquí falando con vos. Eu non son documentalista ni bibliotecario, pero sí traballo con información e me encanta, me parece moi interesante sempre que teño oportunidade de poder intercambiar pareceres con profesionais do vosso ámbito, porque salen debates moi frutíferos e moi interesantes. Bueno, eu quería falar, vou ir bastante rápido, quería falar un pouco, facer unha reflexión sobre a situación na que estamos en este momento en relación a preservación de información en Internet, asumindo unha base que aínda existe moita tendencia aínda a considerar Internet como un soporte máis, en realidade deberíamos asumir e deberíamos interiorizar un feito, que en este momento non é un soporte adicional, é dicir, Internet é o soporte. É dicir, todo o resto, é dicir, e iso se pode demostrar con todo tipo de cifras, é dicir, son soportes que en este momento orbitan de forma secundaria alrededor de Internet. Impreso, audiovisual, todo, é dicir, todo a matriz en este momento de todos estes procesos a nivel laboral, a nivel de distribución, a nivel de impacto cultural e a propia rede. Entonces, debemos asumir, é dicir, si nós estamos en esa posición tamén, é dicir, si estamos considerando todo a partir da propia Internet ou non. Quería, digamos, plantexar dúas preguntas ou dúas cuestións para os que despois podemos debatir. É dicir, a primeira é se moitas veces estamos prestando máis atención a digitalización do patrimonio do pasado que a preservación do presente. É dicir, en que medida nos facemos preguntas sobre como preservamos o presente en relación a como preservamos o pasado, poderemos tamén cifrar, é dicir, de alguma forma, como negociamos esa conversión do presente en pasado. É dicir, cal é o noso papel aí? Porque habitualmente, é dicir, se traballa con unha idea de documento, como ese documento que xa se convertiu, pero hoxe en día a heteroxeneidade de documentos, a heteroxeneidade de realidades digitais, é dicir, como negociamos, como facemos para convertirlas, para almacenalas, para acabar convertirlas en obxectos que deben perdurar? É dicir, son dúas preguntas que son complicadas de responder, das que eu non teño a resposta, xa te anticipo, pero que se me gustaría plantear, por lo menos, como unha cuestión de debate, porque realmente me preocupa e, ademais, vai ter un impacto directo no coñecemento nas vindeiras décadas. Internet se basa a clave de Internet, como saben, non lles vou contar o que é Internet, pero sí lles vou contar que a clave e é unha principal ensinanza de Internet é o feito de que Internet non existe como tal. Internet non é nada, non está patentada, non se pode patentar. A clave de Internet é un protocolo que sí que é mensurable, que sí que é parametrizable, que é o protocolo TCP/IP, que é o que permite conectar máquinas, tecnoloxías, etcétera, etcétera, e, por lo tanto, só é a partir dun protocolo, é dicir, dun vínculo común, de algo que fai que elementos tremendamente dispersos e diferentes poidan ser compatibles de alguna forma e negociables, almacenables en conxunto, porque existe un protocolo raíz en todo isto. Un protocolo raíz que vai moito máis alá incluso das decisións técnicas, culturais, dos metadatos. Está moito máis atrás de eso. Está na forma na que a información se empaqueta a nivel casi prácticamente molecular ou electrónico. Vamos ir entrando en materia. Eu no 98, con outros compañeiros do Grupo de Investigación en Novos Medios, no 98 fixemos un libro
gordísimo, que hoxe en día é inconcebible facer un libro desto, é dicir, que se chama Sitios Guía Web de Galicia, é dicir, daquela era gordísimo, pero hoxe en día, obviamente, ninguén se lle ocurre, ninguén é tan loco como facer un libro, unha guía web, non? Pero naquele momento tiña sentido, non? Facer unha guía en internet. Entonces, antes de vir, busquei na casa, teño que dicir que tardei 3 ou 4 días en encontralo na biblioteca, porque estaba... Non era tan gordo. Era gordo, pero estaba como alá a fondo, non? É dicir, con eso revela un pouco a utilidade que tivo este libro como concepto nos últimos anos, obviamente, e xa con eso vou avanzando algo. Tardei 3 días en encontralo, e o que fixen é, collín o material, por suposto, non tiña copia digital de todo isto, collín e fixen unha especie de pequena cata estadística para contrastar o que había ali, eses aproximadamente 1.200 sitios web, a ver que quedaba de todo eso. Bueno, é importante, é dicir, hai que falar de que en este momento, claro, estamos falando da internet do ano 98, entón estamos falando da web. É dicir, a web é fácil, porque a web é un documento. É dicir, internet se basa na emulación. É dicir, toda nova tecnoloxía que chega en internet está emulando unha tecnoloxía precedente. Só despois se empezan a dar asaltos e se generan tecnoloxías específicas, pero a web, digamos, é a nosa emulación do papel. A web é manexable, a web é comprensible. É dicir, vendo o mundo no que nos vimos. Bueno, pois non se conserva en acceso público un 2% dos sitios web, en documentos, dos sitios web desa época. En acceso público un 2% de todas esas URLs. Si, facendo un pouco un cálculo conocendo, porque este é un país pequeno, un pouco conocendo, eu estimo que facendo investigación etnográfica ou antropoloxía, poderíamos quizás recuperar un 5 ou 10% máis de puro milagro nos ordenadores de algunha xente. De puro milagro. Pero non lles cabe a duda. É dicir, do que pasou nos anos 90 hasta da década pasada, cando dentro de 10, 20, 30 anos se fan unha investigación e se tenta facer unha primeira historia de internet que vai ser importante, é dicir, porque a historia sempre se mide a partir do presente e o presente vai ser digital e internet vai ser un momento crucial na transformación das sociedades contemporáneas e se vai querer saber, se vai ter que recurrir a fontes indirectas. Vamos a estar casi como na Idade do Ferro. É dicir, non, les digo, vamos a ter que recurrir ás técnicas de toda a vida para poder falar de internet. Vai ser algo que este na memoria de algunha xente, é dicir, os protagonistas que ademais están morrendo, é dicir, empezan a morrer. Hai algún informe feito para o Consello e para outras institucións, o recordo porque, quero dicir, eu estaba nesa época e se facían algúns informes, hai 4 monografías en papel e hai algúns artigos na prensa de papel e nas revistas que habrá que escanear no que se falan de páxinas web que xa non existirán. E dicir, faremos, vai ser como falar de, imaginen, vai ser como falar do teatro do principio do século XX a partir de libretos que non existen. Mencións que había unha páxina que era así, non? Porque non existen, non hai nada deso. E non existen, ademais, por moitos problemas. Un deles, vou ser, nós temos feito moitas investigacións ao longo dos anos desto e era divertidísimo cando intentaban levar as bibliotecas aos CDs cas copias das páxinas web e nos mandaban de volta. Dice, pero tú que me das? Tú que me das? Isto non querían guardar as webs. E iso, pois, vai ter consecuencias no futuro, non? A primeira consecuencia que a web, internet, e este é un factor no que vou incidir moito, é un reflexo moi interesante, unha manifestación social. Entón, nos está falando sobre as sociedades e o valor das sociedades e como as sociedades evolucionan. Nese libro, en Sitios Guía Web, nos estaba falando dun mundo que estaba falando de como a sociedade se empezou a apropiar da rede. É dicir, unha sociedade, a sociedade se apropiou da rede de internet a partir do mundo local, non dos grandes poderes, non das grandes institucións autonómicas, a partir do mundo local. Os medios pequenos tiveron moita máis presencia primeiro en internet. Por exemplo, o primeiro medio en internet que houve en Galicia foi en galego, é dicir, non en castelán. Os medios minoritarios, os medios minorizados, tiveron moita máis presencia nese primeiro mundo, foron moito máis dinámicos adoptando esa nova tecnoloxía, porque sabían que era unha forma de visibilizarse barata, e era un mundo tamén moi en castelán, en ese primeiro momento, porque as competencias tecnolóxicas na internet dos 90 había que saber HTML, é dicir, había que ter certas competencias tecnolóxicas para poder acceder. Así que, digamos que ese mundo estaba moi mediado porque tuveses un amigo informático.
dito de outra forma, non? É dicir, o amigo informático mediaba moitísimo a hora de como se plasmaba todo isto, non? Este mundo cambiou despois. Fixen outra gala estes días. Esta non me levou tanto tempo porque isto está todo en internet, por sorte. O portal do Consello Cultura Galega se fundou no ano 2000, o sea que xa é un termómetro que leva 15 anos emitindo información cultural en internet. É un dos medios máis bellos que existen en galego e en Galicia. E o que fixen, e nós sempre nos caracterizamos nestes 15 anos por dar moitas ligazóns a sitios web externos. Entón, fixen unha segunda cala un pouco para nos 5 primeiros anos, 2000-2005, ver que pasaba coas ligazóns e cas páxinas web e tal. 90% das ligazóns non existían como tal. Non existían. É dicir, non existe nada. Ese mundo está desaparecido. Borrado. E lles aseguro, porque eu viví ali, que é un mundo tremendamente dinámico, fascinante, no que había un gran debate cultural, no que había un gran debate social. Non existe. Non hai absolutamente nin rastro del. De feito, hai unha cousa que no ano 2000 se empezou a concebir e que hasta ese momento o mantuvemos e eu creo que no Consello que iso é moi importante e seguirá manténdose, digamos, o Consello, cando empezou as súas operacións en internet no ano 98 e as maximizou a partir do ano 2000, se apostaron por outras cousas, é dicir, porque o contido non podía borrarse, porque o sistema tiña que crecer en espiral, é dicir, todo se tiña que tocar, e había que crecer de forma espiral, tocando partes previas, renovando partes previas e crecendo, pero sempre baixo unha premisa, que as URLs debían ser consistentes, debían ser sólidas, é dicir, debían cambiar o menos posible, é dicir, que ao longo destes anos que de alguna forma as URLs fosen fiables, é dicir, que nunha publicación de hai 8 anos a URL siga sendo a mesma URL que hai hoxe en día. Non sempre se consigue porque as tecnoloxías cambian, pero o contido, si, por lo menos o contido sempre está. E as URLs máis ou menos están consistentes. Pero, por exemplo, moi interesante contrapoñer isto contra o que ocorre, por exemplo, no caso da Xunta. É dicir, no que se lanzaron todos estes 15 anos moitísimos proxectos, por exemplo, no ámbito da cultura, e prácticamente están todos desaparecidos. É dicir, estamos falando de miles e miles e miles e miles de euros investidos en estes proxectos. É dicir, os proxectos do Consello son cos proxectos de 5.000 euros, pero os proxectos da Xunta son de 320.000, como recentemente se veu con De Podeza. Por que ocorre isto? Por que abandonamos todo isto? Que pasa? Podríamos botarlle a culpa a alguén. Hai que dicir que nós, por lo menos, temos a conciencia tranquila. Desde o propio Consello se emitiron varios informes a Xunta avisando, xa nos anos 2000, de que se iba a perder todo ese material. Foron informes enviados a diferentes administracións autonómicas avisando sobre ese problema e propoñendo solucións, que non se nos fixo nin caso, pero se avisou. Por que ocorre isto? Por que de alguna forma non nos preocupa o pasado en internet? Supoño que hai moitísimas explicacións, pero unha delas eu creo que ten que ver ca propia idea da propia internet e da propia idea de alguna forma dos líderes de internet sobre o que é a rede, non? É dicir, unha web é software, non? O software se transforma a sí mismo, é dicir, se vai mellorando a sí mismo, se transforma, se modifica e sempre corre unha última versión. Ti non tes instaladas, salvo que se xa necesario por algún motivo técnico, 40 versións de Word, tes a última versión, por poñer un caso, non? Esa mentalidade de software, esa mentalidade do mundo informático, é a mentalidade que se trasladou, por exemplo, a Wikipedia. Wikipedia é un documento o que ten Wikimedia que ten revisións, é dicir, é posible consultar a transformación do documento ao longo do tempo, pero só hai un documento. Só un documento. Este é un elemento fundamental, é dicir, na idea non é unha idea de almacenamento, sino unha idea de renovación continua. No mundo, en parte, dos ideólogos e da xente máis emprendedora e máis pionera en internet. Porque proceden dun mundo que é o software, que é o mundo informática, que é un mundo un pouco distinto ao mundo do patrimonio. Entonces, son culturas que é necesario facer converxer. O segundo é que internet, nesta subcultura, a propia cultura punk, hacker de internet, privilexia moito o mundo do anonimato e os procesos de creación colectiva. Como unha forma de contrapoder. Esta máscara de Anonymous, é dicir que a conocedes dos últimos anos, pero este é un proceso que está na cerna de internet, o proceso de anonimato, como seguridade, como contrapoder, como forma de enfrentarse a un poder establecido que é público. Se é público, ti eres privado e actúas de forma privada en que sea un soporte público. Todo isto repercute, é dicir, na preservación de documentos, porque esos documentos carecen de propietario, de alguna forma, e se de feito internet se xeneran licencias que liberan eses documentos de propietarios, non? E dá lugar a formas de creación artística tan interesantes como, por exemplo, o colectivo italiano Bumin, non? Que sigue vivo despois de unha década, fan unhas novelas excelentes
E son un colectivo, bueno, pues, que traballa con esa subcultura anónima e que está un pouco na cerna de todo isto. Non todo o mundo sigue, pero sí os ideólogos que digo que lanzan proxectos, que promoven, que están internet están en este debate. É dicir, na cibercultura o almacenamento non é unha prioridade, hai unha especie de metáfora do novo mundo, de colonizar espacios, o importante é abrir novos espacios, máis que preservar os que existen, o importante é crear mundos novos, non? Entonces, o vello non é demasiado relevante a preservación do vello. Aquí hai un problema de encontro de culturas que se debería debatir en isto. Aquí hubo un gran cambio na web 2.0, que estamos falando a partir do ano 2003, 2004, o gran formulador do que é a web 2.0, que despois se machacou e se dixo tanto, é o señor O'Reilly. O'Reilly, digamos, definiu a web 2.0 de moitas formas, pero a primeira foi, digamos, me gustaría destacar 4 puntos moi breves. O primeiro era que O'Reilly de repente concibe que as cousas se fan noutros sitios e se levan a internet, sino que se producen directamente en internet. A web é a plataforma de producción. En ese caso, no 2003, a web. Despois xa non será así. Pero a web é a plataforma, é dicir, ti non produces offline e publicas online, non. A produción é online, a publicación é online. A produción é parte da publicación. A produción é parte do proceso moito máis amplo. Por lo tanto, a propia produción pode ser pública antes da publicación. E é un cambio mental e cultural moi importante. O segundo é a escala. É dicir, todas as producións, é dicir, os servizos melloran canto máis xente as use. Por lo tanto, é necesario concebir servizos que podan ser usados por moitísima xente, por miles de persoas. Onte temos unha reunión con un empresario galego que está lanzando un servizo de fotografía, Fotic, que aspiran a digitalizar coleccións. Están falando con institucións e con medios de comunicación galegos para digitalizar moitas coleccións. E el di, eu por menos de 5.000 non o fago, 5.000 imaxes. 5.000, 6.000 imaxes. A escala é moi importante, esa idea de imaxe. A terceira, e un cambio moi importante, é que o usuario debía considerar internet como un servicio autoxestionado, é dicir, no que non hai intermediarios. E aquí é onde aparece, logo vamos a ver, o mundo dos blogs que vai ser moi importante. E o cuarto é que os servizos que se ofrecen, de alguma forma, debían compartir o corazón de programación, a interior de programación, para estimular a innovación e xenerar produtos novos. Son 4 conceptos que nos van a influir moitísimo. O primeiro, o tema de que a web como plataforma e que os servizos melloran canta máis xente usa foi o que xenerou a partir deses anos, 2002-2003, as grandes coleccións documentais deste momento en internet. YouTube, Flickr e moitísimas máis. Coleccións que, ademais, se diseñaron con criterios de almacenamento pois bastante curiosos, porque como podían ser as folksonomías, é dicir, que dan lugar a moito debate, e que sobre estas coleccións as propias empresas que os desenvolven acabaron desenvolvendo de alguma forma algoritmos que permitían outros sistemas de almacenamento un pouco máis precisos. O segundo é a estrategia de Google, habitualmente isto non se conta así, pero eu conto yo así. Google necesitaba crear un mercado publicitario para forrarse, entonces xenerou os blogs porque os blogs permitían crear moitos contenidos de nicho, aficionados á sardinería oriental, por exemplo, non? É dicir, a xente creaba blogs de sardinería oriental e, por lo tanto, era moito máis fácil despois vender anuncios de empresas que vendesen servizos de sardinería oriental. É dicir, Google promove os blogs como unha forma radical para desintermediar, para eliminar polo medio o que son os medios de comunicación e as agencias de publicidade intermediarias e poder facturar directamente publicidade. E con eso o que xeneran é unha brutalidade de entrada de novos contidos na rede, en formatos totalmente novos. Novos contidos que hasta ese momento non podían entrar. Hasta ese momento estábamos naquel gráfico que se chama ao principio en Galicia, o do tío informático, o do amigo informático. A partir dese momento non é necesario ter un amigo informático para publicar. E o terceiro, e é moi importante, que se crean produtos mashup, é dicir, produtos que mesturan diferentes tecnoloxías de diferentes empresas e crean algo novo. Por exemplo, o TripAdvisor utiliza a base de datos geográfica de Google para xenerar o soporte que permite basar un sistema de recomendación de lugares, hoteles, etcétera, etcétera, restaurantes, etcétera, etcétera. Vale, ese mundo ten unha consecuencia. Un dos máis interesantes, antes aludía, foi, por exemplo, en caso de Galicia, o Prestige. O Prestige dá lugar a un dos movimentos electrónicos máis importantes antes de que exista a web 2.0. É dicir, o Prestige en Galicia anticipa a web 2.0 a escala mundial nun ano ou dous. Eso é así, non unha fantasmada. Quero dicir,
o Prestige activa, é dicir, antes de que existan os blogs, porque non existían os blogs cando foi o Prestige, é dicir, anticipan e maximizan as ferramentas que había previas de comunicación interpersoal, os foros, outros tipos de estruturas de debate, e xeneran todo o primeiro gran proceso de creación colectiva electrónica deste país. Do cal, xa lles digo que só nos queda aquilo que foi impreso. H2Oil e cosas así. Só nos queda de todo isto aquilo que foi impreso. Non hai máis. E lles aseguro que había moitísimo. Ocorre o mesmo cos blogs. Os blogs fixemos un estudio que presentamos aquí nesta mesa no ano 2006, nun encontro en blogs, nun encontro de blogs, intentando medir ese fenómeno que daquela era tremendamente potente. E estaba surdindo e estaba moi forte e era a primeira vez o mundo da autopublicación, de cidadáns publicando e facendo micromedios, pequenas revistas, etc. Era a primeira vez, comparábamos o que pasaba en Galicia co que pasaba no mundo, e foi a primeira vez que ocorreu algo increíble, que o proceso de construción de blogs en Galicia estaba absolutamente sincronizado co proceso mundial. É dicir, nas mesmas datas, os blogs se crean en vacacións, basicamente. Se creaban en vacacións e estas datas son vacacións todas. Os blogs se crean en vacacións, entonces, salvando as pequenas diferencias entre Acción de Gracias en Estados Unidos e as cousas así, o que era Nadal, Semana Santa, todo isto, é dicir, os ciclos foron absolutamente sincronizados entre Estados Unidos e Galicia, a unha escala distinta, é dicir, miles centos, pero era a primeira vez que está todo isto. Bueno, de cantos blogs sobreviven? En este momento, desa época, só sobrevive un. Dous, desa época. E os restos desapareceron. E os blogs generaron dúas consecuencias. A primeira é que os blogs permitiron a xente que xa non necesitaba un sobreño informático empezar a pensar en proxectos. E iso é cando empeza algo interesante para o mundo da documentación. É dicir, se empezan a xenerar proxectos colectivos, nos que a xente utiliza os blogs customizándose, personalizándos de formas tremendamente creativas, é dicir, intentando, porque non teña algún peso, para facer bases de datos e se empezan a preocupar pola memoria, pero pola memoria do pasado, pero se empezan a preocupar pola memoria e utilizar os blogs, que eran unha ferramenta de publicación, empezan a utilizalos como unha ferramenta de almacenamento, de recuperación, de custodia, de preservación. E o fan a partir dunha tecnoloxía que non vale para iso, que son os blogs. Pero hackean os blogs de alguna forma para iso. E o segundo paso vai ser a reintermediación, da que vamos a falar tamén. No primeiro caso, isto é algo que bueno, explico porque eu son parte del e conozo, é un exemplo deste tipo. Isto é unha especie de, tecnolóxicamente, algo parecido a Frankenstein, é dicir, é unha base de datos de patrimonio cultural inmoble. Se creou porque, aínda que a Xunta ten a obligación de facer pública a base de datos de patrimonio cultural inmoble, non o fai. Entonces, un grupo de usuarios decidiu crear unha base de datos na que calquera persoa pode incorporar bens culturais, do patrimonio cultural, inmoble, geolocalizándose, etc. En este momento, creo que ten uns 3 anos e medio, e superou outro día os 7.000 bens catalogados e está a camiño dos 8.000. Unha ferramenta que se autorganiza sola, é dicir, está sponsorizada por unha empresa de hosting que se chama Dina Hosting, e basicamente o funcionamento é parecido a Wikipedia, só que traballando con un equipo intermediario de especialistas en arqueoloxía, xestión cultural, arquitectura, artes, biblioteconomía, tamén hai xente, é dicir que axudan aos catalogadores, de alguna forma, a conducir o catálogo e a que cataloguen mellor. É dicir, a que cataloguen mellor. Por exemplo, se lles pide que non interpreten, non? É dicir, se por exemplo, alguén colle e sube un sarcófago na pedra e di tumba celta, e tal, e dice, non, mira, non é unha tumba celta, non poñas así, di sarcófago en pedra, e despois nos comentarios, se queres, dis que é unha tumba celta. Pero, é dicir, se lles enseña un poquinho a catalogar e se utiliza, ademais, a mesma ficha, pirateamos a ficha de patrimonio, utilizamos a ficha de patrimonio con algúns cambios. E isto é un exemplo de como, de alguna forma, hai moitos casos en Galicia, no sur de Galicia, por exemplo, é especialmente interesante o crecemento de bases de datos fotográficas, de patrimonio documental fotográfico, e tamén no norte, é dicir, fálame de San Sadurniño, hai moitas páxinas que, de alguna forma, hackearon blogs para establecer sistemas de recuperación e digitalización
caseiros. E que un dos fenómenos, eu creo que sociais máis interesantes que teñen que ver en internet. O segundo proceso, e con isto vamos a ir chegando ao final e aos puntos críticos, é o proceso de reintermediación. É dicir, os blogs supuxeron a caída dos mediadores, é dicir, de alguma forma, de certos mediadores no acceso a determinado tipo de información que os usuarios se comunicaban uns aos outros, que os cidadãos se comunicaban uns aos outros. Por lo tanto, cada un escollía que quería ver e onde quería ver. Coa web 2.0 houve outro fenómeno que foron as redes sociais. Un fenómeno moi importante porque en este momento fagocitou ou está fagocitando boa parte dos blogs e as plataformas de autopublicación. Foi a reacción ante un crecente fluxo de información que a xente se sentía capaz de abarcar. A rede social, Facebook, presenta todo nun fluxo que vai caendo, Twitter, máis ou menos igual, te simplificaba o acceso a moita información. Pero Facebook e Twitter utilizan as súas propias reglas a hora de representar información. E esas reglas non as sabemos. As de Twitter sí, pero as de Facebook non as sabemos. E o segundo foi que foi capaz de encontrar novos hábitos de consumo de información. É dicir, o que se chaman os norteamericanos casual information, é dicir, casual times. É dicir, foron capaces, eso podemos ver moi facilmente, se ustedes van agora a unha parada de autobús, van a ver a todo o mundo mirando para o móvil, non? Están consumindo información, é moi posible que o 70% deles dunha rede social e están utilizando un tempo que antes non utilizaban para nada máis que para esperar e pensar no que iban a facer pola tarde, etc. É dicir, encontraron un nicho de tempo que é onde a xente consume e produce datos. E aí vamos ao que quería falar. As coleccións de datos. Que datos producen? Seríamos moi insenuos intentando considerar que Internet hoxe en día é equivalente á web. A web é apenas unha pequena parte do caudal documental, do caudal de información que aparece en Internet. A palabra está moi de moda, é dicir, Big Data, que son grandes coleccións de datos que están aí disponibles, a veces polas leis de transparencia dos gobernos, outras veces por outros moitos motivos, datos que poden ser procesados e que en función do algoritmo que utilices para velos, dan lugar a sentidos diferentes e información con sentidos totalmente diferentes. E nestes Big Data están as aproximacións máis precisas a un comportamento da sociedade contemporánea. Pero están totalmente fora do debate ausente do que debe ser preservado e non preservado. Seguimos pensando en términos de web. Este é un exemplo, por exemplo, que conocerán, que é Google Flu Trends, as prediccións de gripe de Google. Que fai Google? Colle os buscadores, colle as búsquedas que hai no buscador e dice cantas búsquedas teñen que ver con remedio contra a gripe, vale, ao longo de todo o mundo. E utiliza esas búsquedas como unha forma de saber como funciona a pandemia da gripe pois cada inverno ao longo do mundo. ¿No? E hai que decir que é tremendamente preciso con respecto aos datos históricos oficiales da actividade da gripe. Este é un caso exemplo de Big Data, é dicir, unha enorme produción que, procesada con un algoritmo determinado, pode dar lugar a unha nova dimensión de coñecemento alrededor das nosas sociedades. Outro exemplo, é dicir, pensemos, por exemplo, nas asambleas, claro, estamos falando de, habitualmente, que é o que debe ser preservado e non debe ser preservado. Pensemos, por exemplo, nunha conversa, nunha asamblea ou nunha asamblea virtual, electrónica, no que hai moita xente que di pequenas pezas de información que en sí mesma cada unha delas é moi pouco valiosa desde o punto de vista da información. Pero cando son todas reunidas, xeneran algo totalmente distinto. Este é un exemplo. Este foi unha investigación que fixemos nós en 2011 co Códice Calixtino. O que fixemos foi coller todos os comentarios que había, utilizamos a base de datos de Twitter para ver exactamente como funcionara a información alrededor do Códice Calixtino e do roubo do Códice Calixtino. Só lle poño dúas cousas para que vexan a que me estou referindo. Cada unha desas pezas de información era pouco relevantes, pero cando eran analizadas de forma masiva, revelaban cousas moi interesantes. Por exemplo, o Códice Calixtino, a noticia se supo máis ou menos ás 9 da mañán, que foi cando escoitábamos aquí o helicóptero andando por aquí arriba. Ás 6 da tarde, entre as 6 e as 24 horas, é dicir, tiñamos un mapa de concentración de comentarios do Códice Calixtino e nos estaban revelando, pois, en gran medida, que a xente que máis falaba era a xente que tiña que ver de alguma forma co contexto cultural do Camiño de Santiago, do cristianismo, do catolicismo. É dicir, e esos son datos, cada un deses datos
por si solos, cada un deses comentarios, deses chistes que se dixeron ese día, non dicía nada. Pero analizados en un contexto de 10.000, 12.000 entradas, estaban revelando un comportamento social. Ou por exemplo, as conversacións, como ao principio a xente, a liña azul son tweets informativos, a xente comunica a uns a outros a información, a primeira hora están supercabreados, estos son os tweets vermellos, pero ao cabo dun tempo, según isto se vai viralizando, aparecen os tweets verdes que son os humorísticos. E a xente empeza a cachondearse con isto, relacionado co Código da Vinci, o de Anta. Un fenómeno, como digo, cada un deses tweets en sí mismo non quería dicir nada. Todos xuntos din moito, pero ninguén se está preocupando de almacenar os Big Data. Todos estes enormes caudais de información. Este outro caso, o 15M, o momento do 15M, un traballo que fixo unha xente... Este outro caso, de Big Data, é dicir, isto é información en tempo real dos barcos que están cruzando pola costa galega e os avións que pasan en este momento. Temos toda esta información publicada en tempo real, pero sin almacenar. E constitúe unha auténtica cartografía económica e social, ou isto que as interaccións entre usuarios en Madrid no 15M, entre Madrid e o resto de un pouco do mundo. Estas son as cifras, 87.000 usuarios, 500.000 de mensaxes analizados, hashtags analizados, e como a información empeza a ser comunicada, e de alguna forma como nos transmiten un pouco onde ven aí os parámetros Barcelona, Madrid, e en sí mesmo unha cartografía visual da economía, da poboación, de moitas cousas no Estado español. É dicir, en isto, toda esta parametrización. Cada un deses datos en pequeno non o quería dicir, insisto, pero en grande sí. Ou este dato de patrimoniogalego.net, a rede que viron antes, estas son as bases de datos recollidas, como se pode visualizar no territorio todo o que está catalogado en este momento, e o que pode ver aí é unha cartografía do despobamento do interior galego. É dicir, se cataloga máis quen? A xente que está na costa, no eixo atlántico, a xente que ten máis acceso a internet, que ten unha cultura de internet, e todo isto, o Big Data é isto. É dicir, permite revelar dunha forma cruzada todo ese tipo de información. Por lo tanto, internet xa non é só a web, xa non transmite só documentos. É un arquivo da vida do ser humano e das sociedades. E a cuestión e a pregunta é, en este momento, realmente, o noso debate é que é un documento. Que o que merece ser preservado. Sobre todo o que merece ser preservado cando moitas veces os algoritmos que van a analizar, extraer e cruzar esa información moitas veces ainda non están decididos, nin están creados, nin ao mellor temos a tecnoloxía ou a visión cultural de preguntarnos sobre cousas que van a estar almacenadas en toda esa cantidad de información que se está producindo. A web é só unha pequena parte do problema. Unha moi pequena parte, e cada vez menor, parte deste problema. O problema estará noutro lado. En Galicia non temos, como no País Vasco, con Cataluña, un servicio de almacenamento de webs e ese é o problema que nos obligará que cando os antropólogos cataláns estén buscando nas webs, nos estaremos intentando buscar aos señores de 90 anos, me estarán entrevistando a min ou outro aí con 90 anos recordando a web. E como era? Pues non me acordo. Como era esa web? Non me acordo. É dicir, o que está claro que o futuro vai ter que ser, quero dicir, sí, xa estou acabando. Servidores, eu creo que a arquitectura de isto, unha arquitectura que preserve para o futuro todo isto que vai moito máis alá de internet, é unha arquitectura que ten que ser financiada públicamente e preservada públicamente ou de forma parapública, algo en consorcios, é dicir, servidores con un pequeno núcleo de documentalistas, técnicos, xente que sabe almacenar, pero indudablemente partindo dunha base dunha enorme capa social que sea capaz de entender todo eso que un grupo pequeno de documentalistas é imposible de abarcar e entender. E sobre estas cousas, pois quizás deberíamos falar. Moitísimas gracias.